Parada antes na Coruña, Lío Xabaril volveu facer das súas en varias zonas axardinadas do barrio dos Rosales. Reyes, contanos. Sí, pois segundo nos contan os veciños, os xabaríns son xa case habituais deste barrio. Explican que con frecuencia baixan da zona boscosa de Bens, que está detrás de min, cara a estas zonas axardinadas, e unha vez aquí fozan no céspede, andan á procura de alimentos e causan importantes estragos. Así foi como deixaron os xabaríns varias zonas axardinadas do barrio dos Rosais despois da súa última visita. Bueno, ya se ve los campos como están, todo deshecho, porque aquí deshicieron 3 veces. Eu vin o xardín levantado, vin os xardineiros reparar por aí, pero ao mellor ao día seguinte xa estaba levantado outra vez. Non sei como veñen aquí tan acerca das casas. Sinalan que os encontros con xabaríns son frecuentes no barrio, probablemente pola proximidade da contorna urbana a zonas boscosas como Bens ou o Monte de San Pedro. Yo por ahora no me encontraba ninguno, pero sé que por las noches vienen por aquí y se pasan aquí paseando por la noche. No verán, ás 7 da tarde xa estaban fora, por aquí pola mediana. Todo levantado, salían polo Eroski, estaban no parque, por todas partes. Yo vi uno aí pequeñito, que era moi pequeño, non era bebé, pero era estaba comiendo aí arriba, en el campo ese que hai hacia a Monte de San Pedro. Foron vistos pola noite e tamén polo día, por iso no barrio téñenlles respecto. Sobre todo os que vamos cos cais pola noite, sí que temos un pouco máis de medo porque reviranse. Eu non lle tería medo ningún, pero bueno, a xente de respeto tenho. Pues sé que me habían dicho que los jardineros que no dejásemos al perro acercarse a los huecos de los jabalíes porque les dan las pulgas que traen ellos y demás, y que era mejor que los perros no se acercasen. Pero por lo demás, no sé, mi perro porque es bastante tranquilo. Moitos eran moi afables, era unha maravilla, pero outros xa non tanto. E aparte, bueno, as persoas non están acostumadas, os nenos tampouco, van detrás deles. Así as cousas, piden medidas preventivas para evitar calquera tipo de incidente.